Vía Romana, Ternera Gallega e Pescados Bermúdez patrocinan este programa. Benvidos a Tanto Gusto, achegámonos hoxe ata o Mesón de Lázaro en San Lázaro, un lugar famoso pola súa carta, pero tamén polas súas especialidades. Estou eu lembrando aquelas uñas, no tempo das uñas de San Lázaro, pero sobre todo aquela verdura, que eran os bertóns que acompañaban a aquelas uñas. Pepe, Tanto Gusto. Que tal? Non se me quitou da cabeza aquela verdura, e todo o que me contaches dela. Todos andará, pronto volve. Pronto volve, ao final... Estamos aí en marzo a outra esquina. Ao final o tempo pasa Ahora rápido. toca outra fase. Estamos en outono. Claro, estos son etapas, vamos queimando etapas. Por eso decía un pouco famoso polas vosas especialidades, e o mellor non se entendía ben, porque podía parecer especialidades de carta, pero vos sodes moi de especialidades de temporada. Evidentemente, nós non temos absolutamente que pasar ningún traballo para renovar a carta. É dicir, a carta, un produto que quere entrar empuxa a outro que está a punto de sair, e así vamos constantemente. Agora toca a caza, pois vai a caza. Cando acaba a caza, pois prácticamente temos unha pequena tregua cas cenas de comidas e cenas de Nadal, Nadal. Claro. Automáticamente xa empezamos ca lamprea, entran os cocidos, veñen as uñas e xa vamos funcionando automáticamente. Seguimos. Eso é moi bo, porque ao final o que din sempre en canto xa como usuario, din que o mellor cando vas a facer unha compra é que comas o que hai de temporada. Evidentemente. Que non é natural comer unhas cereixas, por exemplo, en decembro. Non. Cada cousa ten o seu momento. No, evidentemente, eu son un defensor, a filosofía que pensaba iniciar esta andadura era esa, do produto estacional. O produto que el solo te invita xa a comer. Parece que o corpo ademais vai buscando unha cousa detrás de outra, unha comida máis forte que a temperaturas máis baixas, etc. Porque cando mellor está o produto tamén. Claro, evidentemente. Estamos en outono. Chega a caza. Chegan as setas. Chegan as setas, que tes unhas setas espectaculares. Está un local de moita seta. Que seta é esa? Esa é un boletus, pero bueno, ahora está a lipiota, está o boletus, logo vaise tamén. A seta tamén é moi estacional, non? Son espectaculares as setas, pero é tan espectacular tanto a cabeza, a parte de arriba, como a parte de abajo, como o tronco. E que dan ganas, pensas, guisado debe estar todo delicioso. Eu sempre, isto para definilo, sempre cando alguén non sabe moito de setas e me pregunta e cal é o boletus? Eu sempre lle digo, o boletus é o que pinta un rapaz, un neno pequeno sempre pinta un boletus. É verdade, porque parece o dibuixo sempre dun neno, non? Sí, parece o dibuixo dun neno. É ben bonita, é ben sabrosa. Caza, a pregunta que se fará moita xente é, primeira, sabes ti a cazar? Non pode ser. Eu salgo a cazar, eso non quer decir que cace. Claro, tamén é outra, pero supoño que ti tampouco podes surtir. No, pero eu dedícome máis a salir a cazar o cliente para que coma a caza. Claro, tamén é verdade. É caza real? Sí, é caza, sí. Caza boa. E que tipo de caza tedes aquí? Prácticamente a diario, desde que empeza, temos a perdiz estofada con unhas patatiñas, con as ceboliñas. Temos o xabalín con castañas tamén. Esos dos platos están prácticamente sempre estables. Pode que algún día temos o conexo, a lebre, esos temos os máis por encargo, non hai tanta garantía de tal. Por encargo, sí, seguro. E o venado. E o venado? Sí. O ano pasado tuvemos algo máis de pluma, tuvemos algún día becada. Que é becada? Becada, pois é un páxaro tamén. Un páxaro, vale. En Galicia hai moi pouco. Sí. Hai pouca, a verdad que non hai moita. Moi apreciada, das cazas é a máis apreciada probablemente, das cazas de pluma, quero dicir. Pero, bueno, estas, a lebre, o conexo, a perdiz, o xabalín e o venado, eso sempre hai. Hai que ter un padal forte para poder desfrutar da caza? Non. Porque moita xente di, é que ten uns sabores moi intensos. Bueno, tamén pode que a elaboración en cada establecemento sea distinto. Nós, non na caza, sino en todos, solemos elaborar
bastante suave, o xabarín está pois máis de 3 días en viño tinto con distintas ervas e tal que queda moi curtido, moi tal. A perdiz tampouco leva demasiado cousas demasiado complejas, leva pues, o de sempre, non? O que leva un estofado, algo de ervas aromáticas porque llevan ben, pero quer decir que non metemos demasiado. Claro, tamén dependerá moito da elaboración. Por eso, claro. As carnes, claro, hoxe en día que estamos acostumados a tomar os polos, que os polos digo de supermercado, non? Que teñen un sabor moi neutro, casi non sabe, claro. No, pero a elaboración é fundamental. Eu nunca, afortunadamente, toco madeira, nunca tuve problemas de estómago con ningún produto. Pero levo moitos anos comendo moi natural, prácticamente pues, natural de todo, un chorro de aceite e pouco máis. É como mellor sabe o produto. Claro, tamén. e entonces eu estou tan acostumbrado que detecto rapidamente cando un plato ten algúns añadidos máis, cando ten algo de manteiga, cando ten outras cosas. E, sin embargo, como a caza aquí na casa e tal, sin ningún problema, absolutamente ningún problema, porque está moi suave. Ti me falabas tamén, antes de comenzar o programa, da seguridade, non? Porque son animais salvaxes, sí. E entón os controis. Entón me explicabas, por exemplo, que hai dous procesos que xa aseguran case o 100%, o 100%, que a peza está en perfectas condicións, que é o conxelado da peza para isto como peixe, que moita xente se botará as mans a cabeza, que claro, co peixe polo anisakis non se pode comer cru, hai que conxelalo, e as pezas tamén poden ter calquera outro tipo, os conxelados e os tempos longos de cocción. Claro, evidentemente o primeiro que hai que sempre garantir é que cando compras unha peza de caza de tal, que haxa factura, que haxa guía, que haxa todas as garantías que nos dan os papéis. A partir de aí o que explicábamos é que normalmente a caza maior, non é o caso da perdiz que ben fresca, pero a caza maior, o xabarín, o venado, entonces, suelen estar congelados ou vir congelados porque ademais favorece ya ese tipo de carne, porque rompe un pouco. Porque son carnes moi duras. Claro, son carnes moi fortes, moi duras e tal, entonces o congelado ben, pois o congelado xa elimina parte dese riesgo, pero logo como son coccións longas, porque son para cociñar un xabarín ten que estar bastante tempo a cocer e tal, tamén elimina outra posibilidade que quedara, na posibilidade que quedara algo tamén a elimina. Home, non ten por que haber problema. Outra cousa son, tamén o comentábamos antes de comenzar, outra cousa xa son os embotidos, carnes crudas, que son, ao final, son carnes crudas que están... Pero ese non é o teu terreno. No. Nos vamos a falar do que o cliente que se sente aquí no Mesón de Lázaro, en San Lázaro, garantía total, son carnes de caza, carnes de caza real, porque moitas veces tamén hai esas cousas de perdiz, pero son perdiz de criadeiro, non, son carne de caza real. Sí, bueno, a perdiz é sempre o mismo, os distintos precios, os precios marcan un pouco o vuelo da perdiz, hai perdiz de parque, de un parque de vuelo moi pequeno, lógicamente é unha perdiz moito máis barata, hai perdiz que ten unha solta de 3 meses, hai na que ten unha solta de máis e tal, non sempre tratamos, porque as diferencias son moi pequenas. Está claro que unha perdiz pode costar, non sei, vamos a poñer un exemplo malo, unha perdiz regular pode costar 5 euros e unha perdiz boa pode costar 7,50, bueno, pois tampouco é a diferencia como para non mudar. Non sempre tratamos de ter o mellor produto, lógicamente tamén discutindo o mellor precio. Claro. Mira, e hai grandes amantes da caza? Sí. Supoño que sí. Sí. A caza ten un gustillo porque todavía quedan personas que os seus avós ou os seus pais eran cazadores e viñan orgullosos cas pezas para a casa e tal. E a caza ten ese gustillo de todavía de tradición e de momento eso ainda vai perdurar, ainda vai estar bastante tempo. E logo ten, como falábamos antes, pois tamén ten ese, como te digo, ese gustillo da temporada, toca comer unha perdiz, toca comer un conexo, toca comer unha lebre. E algo galego ou é algo tamén que ven de fora? Porque quero dicir, sí que son máis consciente, non, digo, o de temporada de caza, porque sí que aquí somos moi conscientes da temporada do cocido, ou que dicías ti a temporada da lamprea, pero a caza foi algo que veu de fora e aquí acabou se sentando, ou sí que aquí xa había... Non, aquí xa había, aquí sempre hubo amantes da caza, amantes da caza, de comerla e de
cazala. E de cazala. Sí. Tamén, bueno, aí está todo o proceso, non? Sí, evidentemente. Hai moita xente que lle gustaría cazar as pezas e que Evidentemente. ya se elaboraran. É unha comida de homes ou de mulleres? Pois ambidiestros. Sí? Sí. Sí, ostras, curioso, porque pensei sempre que era máis unha... Nós facemos, na nosa pequena capacidade que temos, digo capacidade local, Sí. de imaginación temos moita. Sí, claro. Nos Eso é bo, facemos bastantes grupiños de xente, tal, 20, de 15 e tal, e sempre son mixtos, sempre hai moita... E ademais, me gusta, incluso a partir de agora, pues, abrimos algúns sábados, porque hai grupos que non poden vir pola semana e tal, e de fora de Santiago, temos grupos de fora de Santiago, temos un grupo de Padrón que está encantado, tal, Ah, sí, pero son fixos, Sí, entón. sí, son fixos. Sí. Son fixos que veñen o Esos mesón de grupiños sí se Lázaro. van movendo, sí. Claro, son Se van xente movendo. que fan un grupo, veñen o mesón, bueno, irán a outros sitios, van facendo como rutas culinarias, son un pouco máis cuadrillas vascas, non? Pois un pouco, non? Un pouco. O que pasa é que os vascos son un pouco máis... Sí, tiñamos Vale, que vamos a facer, deixalo. non, pero nós tiñamos que facer o mismo, digo, eso de facer grupos e ir de restaurante en restaurante disfrutando das especialidades. Sí. E estas pezas, esta é a mellor elaboración, a ver, claro que é a mellor elaboración porque fala ti, pero quero dicir, admiten moitas máis elaboracións. Sí, hombre, hai moitas elaboracións. De feito, nós temos outro plato de perdiz, que é unha ensalada de perdiz. Bueno, hai uns escabeches de perdiz, Non, esos escabeches. Os escabeches son, a verdade é que é unha maneira de prolongar a temporada. Exactamente, claro. de comer perdiz fora de temporada. Claro. Un bo escabeche, isto por a zona da Mancha e por aí, que hai verdaderos artistas. Non falo en plan industrial, sino en plan caseiro, non? Meter unha perdiz e tal en un bote co escabeche, a verdade é que é unha maravilla. E é a maneira que decías ti de prolongar a temporada, de comer unha perdiz, incluso ese tipo de polo escabeche e tal, están moi bons no verán. Claro, Son moi riquísimos, frescos. deliciosos. Non, acordei polo que me decías da ensalada. Eu vou probar a pataca antes de nada. Ti me dicías que vos tiñades outro plato e eu interrumpinche. Sí, non, é unha ensalada de perdiz, que a única diferencia é que a perdiz vai fría, vai deshuesada, é para comer. O sea, non hai que andar limpiando, é para comer. Te razón unha cousa. No fondo é un plato suave. Sí, plato Porque a suave. pataca está suave. Sí. E aí é onde o notas, porque moitas veces hai unha mezcla de sabores, se quedan as patacas tamén con sabor Non ten intenso. demasiado carga de... Non. Nin é necesario Nin que a teña. salsa, que o mellor a salsa vese como moi oscura, supoño que sean as verduras, moita A salsa é que verdura, co que lle añadimos a perdiz para estofar a perdiz, Claro. logo trituramos, entonces aí van, pues, vai zanahoria, vai puerro, vai... Claro, ao final é unha salsiña de verduras. Claro, reduces un pouco e tal para que quede pues, con unha textura máis bonita, máis agradable e tal, e... Claro, pero moita xente ao mellor o velo, vea tan oscura que digo, oi, iso debe ter un sabor moi intenso. Non, É do máis No, suave. é suave. É do máis suave. A pataca está suaviña de todo. É suave, sí. E a perdiz tamén. Entón, eso que dicíamos, aquí a proposta que fan en San Lázaro, unha delas, é esta perdiz guisada, estofada, o xeito clásico. Estofada. Hai tamén unha ensalada, Sí. que me dicías. E iso, o mellor é sorprenderse. Temos por diante todo o outono, que vai mal tempo, chove, pois o mellor é vir aquí, disfrutar dunhas pezas de caza, disfrutar dunhas boas setas, que como ti me dicías, sodes moi, non sei se sería así, moi seteiros, non? Que... Somos bastante seteiros, sí. Además é moi curioso porque eu levo aquí 16 anos, máis ou menos. E cando, ao pouco tempo de abrir, segundo ou terceiro ano, ao mellor eu salía tal, a facer algún recado, a cousa, encontraba unhas setas e traía, se puñase e todo o mundo dicía o mismo. Que bonitas son, pero eu non me atrevo. Non se atrevía? Non, é unha cousa increíble o que avanzou a xente nas setas en tan pouco tempo. Sí. Porque hoxe, nós, eu que sei a xente que pode vir aquí a traer setas, moita xente, e compramos todo o que nos traen, e desaparece. E antes a xente tiña moito respeto. Tiña moito medo, sí, moito medo. Pois, comeza o outono e que mellor que vir celebralo o Mesón de Lázaro, aquí en San Lázaro. É moi faciliño onde está a rotonda, a un lado xa se ve perfectamente onde está o edificio Cersia. O edificio Cersia está un poquinho máis arriba, pois nesa rotonda abaixo, nun lado está o Mesón de Lázaro. O que dicíamos, caza de primeira e con todas as garantías, que é algo moi importante, boa seta, todo típico do outono. Pepe, tanto gusto.
Tanto gusto.